Valdomiño Ourense. En Galicia existen 4 indicacións geográficas protegidas vitícolas: Viño da Terra do Valdomiño, Ourense, Viño da Terra de Betanzos, Viño da Terra de Barbanza e Iria e Ribeiras do Morrazo. A viticultura que amparan estas IGP caracterízanse por manter o vínculo co territorio, o cumprimento dunhas condicións que garanten a calidade dos viños, a posta en valor das variedades de uva autóctonas e polo emprego de métodos e procesos respetuosos co medio natural. Estes elementos reforzan o carácter, a identidade, a singularidade e o valor diferencial dos viños da IGP de Galicia. A indicación xeográfica protegida Viño da Terra do Valdomiño, Ourense, é unha figura de protección da Unión Europea para os viños que teñan a súa orixe en determinadas parroquias dos concellos de Amoeiro, Barbadás, Cartelle, Coles, Gomesente, Nogueira de Ramuín, Ourense, Padrenda, O Pereiro de Aguiar, A Peroxa, Pontedeba, Quintela de Leirado, San Cibrao das Viñas e Toé.